Presidida pola subdelegada do Goberno na Coruña, María Rivas, e o alcalde, José Ramón Romero, celebrábase a reunión ordinaria da Xunta Local de Seguridade. Na xuntanza na que tomaron parte tamén representantes dos corpos e forzas de seguridade do Estado, abordouse a situación da seguridade cidadá no municipio. Segundo puido constatarse na mesma, o índice de criminalidade no termo municipal mantense en cifras semellantes a anos anteriores. O que si se nota é un aumento significativo da ciberdelincuencia. Na valoración global temos unha situación moi estable. Nos casos que se suelen producir e que son normais na nosa provincia, a reacción da Guardia Civil é inmediata. De feito, temos unha actuación moi recente a semana pasada. E logo, estamos traballando tamén no ámbito da ciberdelincuencia, que é unha desas novas formas de delincuencia que ten unha incidencia moi importante na taxa de delincuencia e que, para nós é un reto porque digamos que estamos centrando moitos esforzos en mellorar a cualificación de todos os nosos e as nosas axentes para poder atallar de maneira máis efectiva este tipo de delincuencia, pero en que engrosa as estadísticas de criminalidade, pero, sin embargo, ten esa peculiaridade, que normalmente non se produce no lugar onde se presenta a denuncia, porque son feitos delictivos que se sustancian noutras zonas e noutros países. A subdelegada puxo tamén en valor a cooperación das distintas forzas de seguridade, nomeadamente a Garda Civil e a Policía Local, de cara á prevención de calquera tipo de acto delitivo. A colaboración é moi boa e iso é fundamental, porque eu creo que se hai algo que temos que cada vez máis claro é que a seguridade de todas e de todos nós é algo do que formamos parte todas as administracións, independentemente, como digo eu, do color do traxe que porte o axente, é dicir, Policía Local, Garda Civil, a Policía Adscrita, é dicir, todos traballamos conxuntamente para garantir a seguridade de todos os veciños e as veciñas, e teño que decir que aquí, particularmente, a colaboración co Concello é moi boa. Na xuntanza tamén se avaliou a situación no ámbito da violencia de xénero e a marcha do sistema Bioxen, do que forma parte tamén o Concello, co que se optimizan os recursos para poñelos a disposición das vítimas da violencia machista, para protexelas cunha maior coordinación e proximidade en colaboración entre a Policía Local e a Garda Civil.